Seguimos en Hoy por Hoy Vigo, entrevista dual como cada martes. Aquí estamos, en el plató de Televigo. Todavía no ha empezado la Navidad, no he puesto la noria, falta poco para tenerla ahí haciéndonos compañía. Pero hoy vamos a hablar de arte, hoy vamos a hablar de cómic, hoy vamos a hablar de pues casi literatura, de música, de cultura. Y lo vamos a hacer a través de un grupo de Vigo que ha planteado pues que su nuevo trabajo tenía que ir más allá de un disco físico, más allá de un proyecto como el que puede ser sacar un nuevo trabajo al mercado. Y en eso están, en Mooncresta, y en eso han estado trabajando mucho tiempo hasta dar como resultado este disco, Zadim, y este cómic que tenemos aquí, que podéis ver, y que es, sin lugar a dudas, pues otra obra complementaria de las 8 canciones que configuran, que conforman este disco. Falaremos de todo ello con David Vázquez, alma mater de Mooncresta, que aquí está con nos. Hola David, ¿qué tal? Moi boas. Bo día. A ver, contanos un pouco, porque isto é unha obra de arte, o disco tamén, pero aparte dentro do que é este cómic, esta banda deseñada, hai moitas máis cousas. En primeiro lugar, por que hacer ou facer esta aposta? Bueno, pois era un pouco o proxecto de recuperar a importancia do formato físico, non? É dicir, nestes tempos de inmaterialidade da música, non? A ver, sempre foi un arte inmaterial, no sentido de que esvaécese, non? Con o tempo, ao vivo, ao directo, pero, bueno, unha vez inventado o soporte no que se podía almacenar, pois ese soporte adquiriu un valor históricamente, cousa que agora está abandonando. Cada vez máis, sí. E nós, pois, digamos que percorrimos o camiño a inversa, non? Intentar recuperar eso, xa non só con un formato grande, non? Que recordaba ao antigo vinilo, cada vez máis presente tamén por outro lado, senón que esa idea de manosear, non? Manosear o obxecto, os créditos, ler as letras e tal e cual, pero eso parecíanos todavía pouco. Entón, outra volta máis. Démoslle outra volta, convertilo nun libro, e ademais dun libro que albergase un cómic. É dicir, que as 8 cancións, como decías antes, as 8 cancións que compoñen o álbum, se convirtan nun álbum no sentido de cómic, que tamén é un álbum de imaxes e historietas que de continuo pois contarían tamén, terían unha narrativa continua. Claro, e como ese traballo para artellar precisamente a coherencia entre as cancións, o que se fala nelas e o que é o cómic. Pois mira, ao acabar a escritura, digamos, das cancións, a composición das cancións, pareceunos que 8 era un número máis que razonable, comprobamos que había o que se chama un ciclo de cancións, ou un ciclo poético, non? É dicir, as cancións iban todos sobre algo moi semellante, que é un tempo máis ou menos pasado, máis ou menos recente, que vivimos hai máis ou menos un lustro. E falando todos do mesmo, vimos que incluso secuenciando unha canción tras outra, segundo de que xeito, contaban unha historia, tiñan unha narrativa continua. Entón, eso foi un pouco a semente de decir, vamos a contalo tamén con imaxes. Entón, foi en ese punto no que contactamos con un ilustrador, con Raúl Maya, moi coñecido no mundo musical porque é un devorador de concertos, ha sido pois, de locais de música, incluso elaborou portadas para bandas daqui de Vigo, locais, cartelería, é dicir, un tipo moi activo. E creo que dimos con o noso home. Contactei con el, non nos coñecíamos moito, pero o suficiente como para intentar convencelo, non, un pouco nesta tolemia, porque a verdade é que foi un proxecto moi traballoso, de moito tempo, de moito esforzo, etc. E darlle contido, ademais do cómic, ademais deste traballo, tamén, moitas máis cousas que van de extras neste agasallo que vai co disco, David. Efectivamente. Tampouco nos parecía suficiente outra volta máis. O do cómic. Entón, incluímos un prólogo introductorio, bueno, pois ao concepto que vamos a desenvolver nas seguintes páxinas. Logo, unha especie de xustificación da obra ou de digamos, non vou decir aparato teórico, pero, bueno, como unha especie de
de pretexto, é dicir, que non é único, senón unha serie de pretextos que son os motivadores da obra final, un making of, e, por último, se alguén non nos coñecía o suficiente, pois un breve percorrido da historia da banda, non? Ademais do CD, e, así como pequeno souvenir, unha pegatina, que é máis anecdótico. Bueno, que está moi ben. E o disco, Zadín, como podemos presentalo? Tamén ese traballo xa máis musical, máis de... Sí, bueno, claro, lógicamente isto vai acompañado dunha xira, vale, que vamos a empezar o 8 de novembro en Coruña, no Mardi Gras, un local mítico, coetáneo noso, o sea, tan antigo como a nós nesto do negocio da música. Logo iremos a Madrid a presentalo a unha sala céntrica da cidade que se chama Fan House. Estas dúas presentacións vamos a acompañalas con unhas charlas en librerías, é dicir, en Coruña tamén vamos ir á librería Berbiriana a mañá do 8 de novembro. A Madrid iremos o 14 de novembro, é dicir, a véspera do concerto do 15, iremos a El Argonauta, que é unha librería musical especializada, unha librería musical, é dicir, especializada en contidos musicais. Logo iremos a Boiro, día 22, 19 de decembro Sarria, 20 Lugo. En Vigo, por fin, estaremos Claro, que eso estaba eu facendo este relatorio de cidades, de vilas, e digo eu... E o 27 de decembro finalmente estaremos en Vigo, na sala Master Club, que será, digamos, a nosa posta de largo aquí a nosa camaradería. Seña que vai ser moi especial ese arranque de xira, temos por aí tamén. Intentamos que sexa Nadal para, bueno, darle tamén un contido extra de puxo, e despois tamén haberá un agasallo... guiños aí en LP, non? É certo, sí, claro, efectivamente, temos en Vigo, sí, o 13 de decembro, efectivamente, temos doble presentación, unha, digamos, de tipo máis musical en LP, e tamén na Casa de Arriba pola tarde xa, digamos, xa afondando máis no proxecto literario ou gráfico. Eleximos estes dous sitios porque non quero deixar de mencionar que foron colaboradores neste proxecto, igual que Radio Vigo. Que ben. E como ese traballo con Raúl Malla, como foi ese traballo para poñer en común seguramente? Porque cando foi, Raúl chega, teño esta idea de facer, a min gustame o discómico ou banda deseñada sonora, creo que podería ir por aquí. El di, bueno, hai isto que tamén podría ser, como foi esa posta en común? Mira, claro, o sea, eso é unha pregunta interesante, vamos. O primeiro encontro que tiven con él, que a todo isto, neste proceso de creativo que durou prácticamente 2 anos, non nos vimos moito. O sea, foi casi unha reacción epistolar a través de WhatsApp, non coincidimos demasiado, e coincidimos para outras cousas, para ver un concerto, non era de traballo, digamos. Pois no primeiro encontro, eu expuxenlle o proxecto, pero non debín de facelo demasiado ben, porque a conclusión que ele sacou é que era facer como unha especie de gran viñeta que sintetizara o significado da letra. Entón, cando me amosou os bosquexos que fixo, dixenlle, vale, eso está moi ben, pero non é do que falamos. Entón, ti que me estás pedindo? Eu estou pedindo un cómic, é dicir, un par de páxinas, 3, as que necesitemos, con viñetas. Entón, claro, eses 8 deseños que fixo, reconvertironse en 100 e pico, creo. Claro, o camiño era outro, o detallismo era outro, e o traballo era outro. Entón, houve ese como malentendido inicial, que realmente non vimos a dimensión do que estábamos intentando facer, que de feito eso durou 2 anos. Entón, eso foi o primeiro contacto. Despois, o que che decía, non houbo un coworking de pel con pel, cóbado con cóbado, non foi unha cousa tan presente, foi en absentia, realmente, foi unha cousa casi telepática, pero entendeu non moi ben, porque tamén fritino a información, é dicir, ademais das letras, da historia que queríamos contar, eu metinlle mogollón de información de audiovisual, é dicir, series, pelis, videoclips, pola temática e pola estética. Había moitos contidos que podían complementar o significado, e incluso hai viñetas que son, senón guiños, homenaxes ou tributos a certos contidos audiovisuais. Que bo. As letras, as cancións, a música, hai un pouco de todo, e moi Mooncresta, non? A mí gustame moito The Note,
eso creo Gustame que moitísimo. é unha- The Arrival tamén mola Sí, moito. ajá. E hai unha en galego tamén, David, Hai dúas non? en galego. Dúas en galego, sí. Efectivamente, hai dúas en galego. Pois, a ver, nós creo que discográficamente sí, creo que sempre nos caracterizamos por ser un pouco, bueno, eclécticos, é dicir, tampouco, sí, encaixándonos no funk rock, que chamamos nós, ou power and funk, sempre temos desvíos, non, que nos levan a outros territorios, pois, ás veces máis pop, ás veces máis endurecido. Este creo que é un dos mellores exemplos de disco, digamos, collage, non? Unha cousa como bastante variopinta, pero creo que superamos todo eso con unha identidade propia que nos define. É dicir, pese a toda a diversidade que poidas apreciar, hai un nexo común sempre que é como sonamos nós, que iso é indiscutible, creo. E despois, o proceso creativo, supoño que me preguntas polas letras en galego. Sí. Bueno, pois he de decir que a primeira que fixen, que é Un día máis, o que escribín, levounos como un pouco de tempo chegar a un acordo, sobre todo na parte do retrouso, non? Do estribillo, para que realmente tivese o peso que debía ter unha canción novedosa en galego, e logo era unha letra traducida, é dicir, esa letra nacera en inglés inicialmente, pero, bueno, dixemos, vamos probar isto. E despois a seguinte, que sería Non hai plan, esa sí que xa foi inicialmente concebida en galego. O sea, que hai moita diferencia para ti como compositor ou non, entre pensar e compoñer en inglés e despois pasala ou adaptala ao galego a facela xa en galego directamente, David? Pois creo que teño que ter un pouco máis de percorrido para valorar todo iso. En principio non me foi demasiado traumático, vamos. Creo que me souben adaptar. Pero creo que debería de compoñer algunhas máis para facer unha valoración máis cabal. Con ganas de directo tamén, que é algo moi clásico en Mooncresta, o coidado do son, o coidado, bueno, ti és un músico que é moi perfeccionista, eso notase tamén nos directos. Sí, nese sentido, bueno, a nivel interpretativo, pois facemos o que podemos, que non é, creo que non é pouco, e despois tamén a nivel sonoro, pois intentamos coidar, pois levando un técnico de son cada vez que poidamos, sempre que poidamos propio, que coñece o son, e de feito foi un pouco impulsor de gravar no sitio que gravamos, non? De Diego Basadre, un tipo coñecido no negocio da música por dende técnico de SES, chegou tamén a sonorizar a Sinistro Total, un tipo super recoñecido, que foi quen, como digo, que nos moveu a gravar no sitio que gravamos, en Garaxeland, en Santiago. Alí mesturou Edu Vidal, que é o responsable deses estudos, pero, bueno, toda esa faceta, como dis, do son, sí que o intentamos pulir e digamos, coidar. Xa está, xa se pode mercar, non? Sí. Aquí en Vigo, bueno, de momento, deixarémoslo en máis lugares, está en LP, e tamén vai estar a partires de mañá en Banda Deseñada, que é, digamos, a tenda de cómics local casi por antonomasia, aquí en Vigo, na que faremos unha charla a eso das 7. Bueno, o sea que a oportunidade de presentalo. Mooncresta, Zadim, aquí, mira, que co croma, vou coller unha páxina para que se vexa ese traballo de Raúl Maya, espectacular, este maravilloso cómic, esta banda deseñada sonora ou discómic que mola moito, e o son de Mooncresta, que tamén está presente neste disco, neste traballo, que vai estar o 27 de decembro aquí na nosa cidade, na Sala Master Club. Sala Master Club. Aí vai a ser a presentación, ademais dese guiño en LP o 13 de decembro, e tamén a Casa Arriba, que vai ser importante, e mañá tamén esa presentación, non? Correcto. Bueno, pois xa está, xa sabedes onde podedes atoparos Mooncresta. David Vázquez, moitísimas grazas por estar con nos e por presentarnos Zadim. Grazas por estar con nos. Despedimos aquí na tele e de seguida voltamos na radio. Ata agora, chao.